O BNG presentará no vindeiro pleno da Deputación unha moción para reclamar medidas urxentes fronte á reaparición da enfermidade hemorráxica epizootica que volve poñer en risco a cabana gandeira da provincia de Ourense. A moción propón 3 liñas de actuación fundamentais. En primeiro lugar, establecer unha partida orzamentaria específica para indemnizar os casos da enfermidade, tanto pola morte dos animais como polos tratamentos veterinarios necesarios. En segundo lugar, reclama subvencións para a vacinación voluntaria contra o serotipo en circulación, asumindo tanto o custe das doses como os servizos veterinarios asociados. E como cuestión central, insiste na posta en marcha dun plan de acción que inclúa medidas formativas e preventivas, tal e como fora aprobado xa en setembro de 2024. Os gandeiros advirten que volven ter vacas con síntomas e as oficinas agrarias sen protocolo. Lembran que a enfermidade xa leva en Galicia desde o ano 2023 e demandan campañas de información, formación nas oficinas agrarias e medidas de prevención para evitar o caos de 2024. Tamén piden máis claridade sobre a vacinación. A enfermidade hemorráxica epizootica provoca abortos, animais estériles, pezuñas inflamadas, dificultades para camiñar e mesmo a morte dos animais.